Xa está aquí a 21ª edición de Noites Abertas. O programa de ocio juvenil volve a Pontevedra con 95 actividades e 204 sesións. Ademais das tradicionais como a cestería, o yoga ou a billarda, este ano a organización quiso dar un paso máis no activismo juvenil. Para iso creouse unha comisión de promoción de igualdade, na cal realizarase un laboratorio feminista. Plantexamos ese laboratorio, como decíamos antes, en 3 monográficos, porque pensamos que van a ser 3 monográficos que van a dar pé a pensar e repensar un pouco a realidade, as cousas que están pasando, non? Fora. Pensamos en Noites como un programa que educa, pero tamén unha atmósfera que protexe un pouco a mocidade desas cousas que pasan na sociedade e moitísimas veces non nos gustan, non? De aí ven ese compromiso. Pero esta non será a única novidade. Nesta edición darás especial importancia á promoción, tanto nos centros de ensino, a través da compañía Ibuprofeno Teatro, como nas redes sociais. O Instagram de Noites Abertas vai ser unha peza fundamental na que poder contemplar todas as actividades que vamos a ter. Vanse subir publicacións de todas as actividades explicadas polas persoas que as van a realizar, vanse subir de vez e cada un vai poder ver aí de que vai esta actividade, que se vai facer, cando vai ser, e todo iso van a poder consultar aí. Unha programación pegada á actualidade e aos intereses da mocidade pontevedresa. Noites Abertas dará comezo este venres e prolongarás ata o 4 de abril. Durante estes meses a xuventude de entre 12 e 30 anos poderá gozar dun xeito diferente das noites de venres e sábado na cidade.